Recén chegado á categoría que leva 12 xornadas sen perder. O partido quedou condicionado por os ferroláns moi cedo coa expulsión de Juan Martínez no minuto 11 por dobre cartón amarelo. Está a resultar habitual que o Racing quede en inferioridade e fronte ao Mirandés esa expulsión foi mortal polos espazos que xerou. Aínda así o primeiro gol chegou cunha falta directa botada por Candelas. O balón pegou na barreira e despistou a Reguero. 0-1 no minuto 18. O porteiro local realizou despois unha gran parada a outra falta directa que Pablo dirixiu á escadra. Pero tamén nunha acción a balón parado chegou o segundo, saque de córner e gran barullo na área pequena onde ata 3 xogadores do Mirandés tocaron o balón. O toque final foi de Cabero. O 0-2 chegaba xa no tempo engadido da primeira parte. Pero a Malata aínda ia recuperar certa ilusión por remontar, grazas ao gol de Rudi Carlier xa a piques de chegar ao descanso. O dianteiro francés recolleu na área unha falta botada por Nico no medio campo e culminou con calidade o remate. Con moitas protestas o árbitro chegouse á segunda parte e ían arreciar porque no minuto 51 o colexiado decretou penalti nesta saída de Reguero ante Pablo. O balón ia cara dentro da portería, pero a acción estaba invalidada con cartón amarelo para o porteiro e pena máxima a favor do Mirandés. Dende os 11 metros, Agustín marcou o 1-3 que xa sería definitivo. Con moitos minutos aínda por diante, o Racing non chegou a crear perigo na área visitante e pola contra, aínda sufriu coa velocidade en ataque do rival. O remate do encontro, o técnico Luisito laiábase porque nos seus 6 partidos no equipo ferrolán leva 5 sufrindo expulsións. O partido quedou hipotecado de minutos e outra vez que isto é unha maldición, joder, xa aínda por riba de que o equipo lle costa por motivos que aquí non podo decir ou non debo decir, pero é que é un cúmulo de despropósitos, coño. Motivos que apuntan ao rendemento físico do equipo nun Racing que non dá saído adiante e que espera reforzos no mercado invernal.